Veña, cártate e a limpar. Veña. Espera que me callo. Toma o pano. Hasta o comedor, sí, hasta o comedor. Diana, ¿qué? Conseguiches a resposta que Marie Curie quiso resolver no seu tempo? Sí, está cosí. Pero, Diana, que che pasa nisso? Teño pánico escénico. Vaya por Deus, pero eu non te podo facer nada. Que tal se vamos a ver o Dr. Zanori? Quizás me dá algún invento para axudarme. Boa idea, pero que dices que de que ibas a ver as cousas. Bo, non pasa nada. Só temos que ir con cuidado. Veña, vamos. Toc, toc, toc. Hola, Dr. Zanori. Bom día. Eres Vidal? Mira, teño pánico escénico e quero dicir a toda a cidade a resposta. Hai planetas redondos e non cadrados. Por que hai planetas redondos e non cadrados ou triangulares? Eu por dar un invento, pero non por darte porque aún non está acabado. Bo, non pasa nada. Vimos mañá. Veña, vamos, agora temos que falar co Sarxento Yeri para que acepte a nosa exposición. Todo o mundo sabe que as nenas non teñen a capacidade de ser científicas. Con que quere celebrar algo científico, a seguiremos. Pero se seguen con esa idea, dirán chao as súas vidas. Toc, toc, toc. Toc, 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 toc. Kene, somos científicas de Triana e Ulises. Queremos falar contigo. O Sarxento Yeri non está na casa. Deixa unha mensaxe. Queremos entrar, Jopé! Fuxide antes de que vos encha de pólvora. Pum! Demasiado pronto. Demasiado. Machacaste a miña fuerza unha patada. Pero que queredes? Queremos facer unha exposición para toda a cidade. Dúas mulleres queren facer unha exposición? Sí, e que pasa? Solamente podemos limpar e fregar? Vaya. Dúas mulleres frente ao Sarxento Yeri. Isto non ten sentido. Vou animalo un pouquiño máis. Garraspadas, Adrián? Saca estas dúas porcas da miña casa xa.
maravillosa. Ata agora, absolutamente todos os planetas son espéritos. Quizá algún día a forza da gravidade aumente e faga un planeta ou que descubra un planeta cuadrado ou triangular. Todo depende da forza da gravidade. Que descubran un planeta cuadrado. Todo depende da forza da gravidade. Por Deus, que homes tan inteligentes. Quero que traballedes para mí. Non, gracias, hacemos moito traballo. Non, homes. Son as súas entrometidas de hoxe, ganas malas, aguareras! Así me casa. Temos unha carta, dices, e pon. Din que imos de nada teremos novas de física. ¡Qué sorte! Imos coller un voo para Roma. Perfecto. Ja, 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 nós imos tamén. Eso, collamos o voo. Nos imos tamén. Chegaremos ata calquera punto, ata el máis disparatado, para evitar que consigan o premio. Eso dixen en alto? Sí. Segundo acto. Hola, estamos aquí para ver a celebración dos premios Nobel na sede de Roma. Ata a presidenta está aquí. Bo, vamos comentar coas gafandorras do premio Nobel de Física. Que estrano que sexan mulleres, verdade? Un aplauso para Diana Eliseth! Bueno, queremos dar las gracias a todos los que nos han ayudado. Pues veí no laboratorio do Dr. Zanahoria e atopei isto. É un invento con forma de sombreiro que di que o vou poñer ali encima dun atril e vai a facer que as científicas se insulten a sí mesmas durante un período de tempo e deixarse en ridículo diante de todo o público. E o que non saben é que eu tamén formo parte da organización que evita que as mulleres teñan a conciencia de descubrir algo universal. A mesma organización na que participan Mistress Euro e Mistress Dora. Eso dixen en alto y también tengo que decir que cuando nos insulten digan que soy un idiota y soy un idiota. Grazas, galas para Adrián. De nada. Me parece que eso dixen en alto. Sí, y si quieres una sola.